O grupo de teatro da Universidade Laboral de Ourense representará o vindeiro domingo ás 7 da tarde a súa montaxe Coa lingua fora, con entrada totalmente libre e gratuita. Trátase dunha obra adaptada de textos de Sechu Sende e que este colectivo de teatro afeccionado creado hai 5 anos protagonizará a xeito coral cun total de 24 actores e actrices en escea, e coa defensa do uso da lingua galega como argumento esencial ao traverso da comedia. O concelleiro de Cultura, Diego Fernández, apuntou que esta representación pon un broche de ouro á programación do mes de setembro. Bueno, pois como non podía ser de outra maneira, unha obra que se chama Coa lingua fora, pois tamén é unha obra pois que defende a nosa cultura e que, sin dúbida, pois facemos un chamamento á veciñanza a que disfrute do teatro. Agora, pois é un pistoletazo de saída, porque despois podermos ver como se continúa pois co Festival de Teatro Amador e con tamén grandes obras do teatro profesional galego, pero que, sin dúbida, pois esta tamén é un bo broche de ouro para o mes de setembro, onde pois vamos a despedir o mes pois con esta compañía, e que pois temos aquí a sorte que nos acompaña tamén Ángeles para falarnos de como vai a obra e tamén un poquinho pois desa historia que se esconde pois detrás desta peza. Por lo tanto, pois pola nosa parte, eso, recordar a veciñanza que participen, que se animen, que veñan ao teatro, que aparte o tempo pois non acompaña, que mellor forma de comezar tamén o curso a xente do mundo académico pois vindo ao Auditorio Municipal. A directora do grupo teatral, Ángeles Álvarez, lembrou a Suncita, a actriz carballiñesa que faleceu o pasado mes de agosto e a que adicarán a obra da xeito de homeaxe. Agradecer ao Concello de Carballiño a acollida que nos dá últimamente, desde que os coñecemos, e agradecer tamén ao público de Carballiño que noutras ocasións tamén nos asistiu moi afectivamente, moi agarimosamente. A obra que traemos desta, antes trouxemos Os vellos non deben namorarse, antes trouxemos As Marías, e a que traemos nesta ocasión titúlase, como dixo Diego, Coa lingua fora. Coa lingua fora é unha adaptación dunha obra dun escritor actual, Sechu Sende,